Cambados sobe de novo a pasarela. 21 establecementos da vila participarán este ano no desfile de outono-inverno que organiza a Asociación Cambados Zona Centro. O evento serve de escaparate para o comercio local, algo positivo para a economía da vila e tamén para os consumidores. Tanto é bo para o comercio, non, que estamos pendientes, os modistas están pendientes para ese día preparar o que é o artículo, e tamén é bo para o cliente, porque pasa de estar nunha estantería ou colgado o que é a roupa ou calquer bueno, artículo, a estar en movimento, onde o cliente vai no ver en unha perspectiva distinta. No, no desfile participará máis de medio cento de modelos. Ensinarán en pasarela as coleccións de tempada, tanto en roupa de home, muller e neno, como calzado, lencería e complementos. Dentro de los 21 hai 4 peluquerías, unha floristería, 16 tiendas de ropa, que dentro de las 16 hai 3 de calzado, 2 de ropa infantil, 2 de ropa deportiva, unha librería y una de lencería, y después el resto son ropas de tiendas de ropa de hombre y de mujer. Van a participar aproximadamente 50 modelos, de los cuales 25 aproximadamente también son niños, niños y niñas. O desfile vai ter lugar na tarde do vindeiro día 24, de novo no Salón Peña. Dende o concello animan o público a asistir. Aproveitan para defender as vantaxes do comercio de proximidade fronte ás grandes áreas e a internet. Creemos que é unha forma de potenciar o comercio local que precisa, ahora que ven o Nadal, pois que animamos dentro do concello a que a xente, cando teña que facer algunha compra, pois que non pense tanto nas áreas comerciais e que se dirixa ao pequeno comercio de barrio, porque a verdade, o comercio de proximidade onde mellor van estar atendidos, que se deixe tanto de andar o fedellar no ordenador por internet para buscar nesas páxinas web e que vaya xunto ao seu veciño que ten esa tienda de toda a vida. No desfile haberá de novo un pase especial para visibilizar o rexeitamento a violencia machista. Tamén se ve instalar unha ludoteca para os nenos con obradoiros impartidos pola Asociación TDH Salnés. Ademais, como novidade, este ano vanse sortear 200 € en vales de compra.